Hubo un tempo en que non era doado discernir entre o lecer e o traballo, entre o apeiro e o xoguete. Todo servía para aguzar as habilidades e as mañas de cada un. Era útil o xogo de traballar e o traballo de xogar. Sentías que estabas a facer a túa parte, que estabas a aprender. Aqueles días, cando esmorecía a tardiña e un adurmiñaba canso a carón do lume, nunca se sabía ben se toqueabas por traballar ou por argallar, que todo era a mesma cousa, que todo quedaba na casa, que todo era aprender e todo era axudar a gañar o pan. Xa o dicía Anatole France, naquel entón, como non estudaba nada, moito aprendía. Cando tiña, 6 aniños, xa lle iba a andar diante das vacas a arar a miña nai. Cando fajas lume, nunca poñes o cúcar ao lume, que che pode plantar lume no vestidiño. Eles estaban lonxe, eu soliña na casa. O que inventou a fregona, eu poñeríame hoxe de rodillas diante dele. Cando éramos pequenos, pois, xa nos enseñaban a facer de todo os traballos no campo. Había que ir poñer patacas, alá, o lijón. Eu co lijón facer buratos para poñer as patacas e despois tapalas. Había que poñer repolo, igual co lijón. Había que ir sejar a erva seca. Iba ir eu tamén. E vamos a echar ao millo, cos nosos achos. E claro, non había cartos para zapatillas, que tiñamos as zapatillas solas para ir ao domingo á misa, ou se salía por ali o veciño a correr cos outros. E se acabábamos os doquiños, ou se acabábamos no millo de escota. Eu iba a apañar a erva, e máis traela na cabeza. Unhas cestas así que hai de varas, e se cadra non había quen te axudase a levantala para a cabeza, tiñas que facer forza para... Así estou da columna, facer forza para levantala para a cabeza, e a vir se cadra un trayecto, que sei eu, de 2 ou 3 kilómetros, con ela na cabeza, para a casa. E despois traballábamos todo o día, e despois á noite xuntábamos os moños que chamábamos. Os moños, xuntalos e despois facer un palleiro de arredor, como se fora un Santo Cristo. Acórdome que me puxeron nunha finca a tocar con unha pedra e un cacharro, a tocar alrededor da finca, toda alrededor da finca tocando no cacharro, para que os paxaros marcharan e non viñeran comer o trigo. Iban a leña po lume, porque non chegaba, os montes que nós tiñamos non nos chegaban para gastar leña todo o ano. E viña Chitoné e dicíache, vamos buscar leña, que temos que ir ao monte buscar leña, que non había. Ai, mamá, dicía, eu teño sono. Ai, pai, logo vou eu sola. Marchaba a miña nai, por trás da miña nai veu. Bueno, os nenos, cando ainda non valíamos, que non podíamos co sacho na man, jardábamos as vacas polos arrededores, donde había o fruto. Había un pastizal que chamaba no arredor, que tería 2 metros ou así, pola corda, para que a vaca á noite dera un gotiño de leite. Os montes estaban moi ben collidiños e as vacas, bueno, na primavera poñíanse así de gordas no monte, pero tiñamos que ir con elas, con 4 e 5 anos. Tenme levantado, era un neno, para ir a buscar estrume ao monte ás 4 da mañán. Porque ás 10 da mañán había que estar, ou ás 11 máximo, había que estar de volta. Porque o calor agostaba os animais. E acórdame que un día meu pai díxome, levou unhas vacas e había árboles frutales, e díxome que non se che encabesten as vacas. Eu era pequeniña, e doume nunha man, doume a vara, e dicíame, e ti sempre así que a corda alta, para que as vacas non colleran a corda nos pés. Pero eu cansábame de estar, eu era pequeniña, de estar así co brazo a tirarlle, e encabestaronse unhas vacas, e eu empecé a chorar, e veu meu pai correndo, doume unha tunda. Cando tiña, 6 aniños, xa lle iba a andar diante das vacas a arar a miña nai. E claro, cansábame porque era andar ao mellor un mediodía, unha tarde inteira,
diante das vacas, que vaya por Dios, non pasaban por riba de min porque Dios non quería, porque as vacas alá arriba e eu aí abaixo. E decíame miña nai, vai direitiña, miña neniña, vai direitiña, que as dos saiche de coser un ovo no caldo. Eu, porque me deran un ovo cocido, xa andaba todo ao mediodía diante das vacas. Eu xa non sabía para onde iba, iba toliña diante das vacas, tiñeime das vacas, tiñeime dos berros do meu pai. E doulle unha variada ás vacas, e as vacas pasan por encima miña, as vacas, o canizo. Bueno, meu pai xa pensou que eu que morrera, e tanto medo ganou, que así que pasou, colleume, pensou que xa estaba morta, colleume, e eu, claro, choraba. Sentouse no roleiro, unha tunda, co medo que le levou. E xa non traballou máis, as vacas descansaron, ele choraba. E despois, pobriño, douse conta do que fixera e o que eu pasara, e despois choraba e abrazábame e dábame biquiños, pero foi moito medo que ganei. Eu baixaba coas zocas con moito cuidado de non despertar aos porcos, porque despois metíanse entre as pernas, tirábanme coa encaldada, bueno, os primeiros tempos, e mamada, e que eu dixenlle, tiraron todo, estraron todo pola cuadra, non comeron nada. Bueno, déxate de conto, xa comeron outra vez. As mamás daquela, de pequeniñas, xa che poñían a facer a limpieza, a limpiar o polvo. Antes de ir para a escuela, xa tiñamos que deixar as camas feitas e barrido. A nosa forma, depois pasaba ela. Dile, pero aunque facas mal, quero que quede feito. Limpiar as camas, facer as camas, ir despois para o cuarto da costura, en donde había unhas medias con uns furados tremendos e unhas bolas que saían por fora. As cousas de limpieza é coller ajo, é xabón, é un cepillo, é un paño, era así. A cociña barríase cunha xesta da xesteira. Non? Íbase á xesteira, cortábase unha xesta e facíase e barríase así. Fregabas de rodillas, ter un bo paño para limpiar xa era un lujo, ter un bo trapo de fregar era unha maravilla. Había uns pañiños blancos para lavar a louza, que non era como agora, non había eses produtos que había, estaba todo limpio e todo, pero agora que inventou a fregona, eu poñeríame hoxe de rodillas diante dele. Para fregar a louza daquela non había agua, e fixome así como unha grade para me subir ao vertedeiro para que fora fregando a louciña. Antes, agora hai baldosa e hai todo, pero antes eu tiña que limpiar e quentaba a agua para limpar as mesas ao domingo, estuvera todo limpiño, pola semana tamén, pero o sábado e domingo máis. Daquela non había váteres nas casas, nin baños. Todo era a base de vasinillas, desas vasinillas. Esta semana tocábamos a unha de tiradas a lavalas e outra semana tocábamos a outros. Maiormente nós as que éramos femias. Como tiña tantos irmãos, eu planchaba as camisas, lavaba a roupa. E toda esa roupa, pois lavábase, dábase unha enxabonadura, tal, e deixábase ablandar, que lle ablandase co xabón, e despois aclarábala, volvías a botar outro xabón, e despois levábase a un prado, ou un sitio, a un campo, e botábase ao sol a clareo, e había que regala que non se secase, porque se secaba, claro, non clareaba. A plancha que tanto planchaba era de coller brasa na lareira e meterlla á plancha que axía con aquela brasa que se lle metía. Moita roupa, e a roupa iba moi sucia. E xabón non se lle podía botar moito, porque había que repartilo, e tiñas que flotar, gastaban hasta as uñas, a máis a roupa toda no lavadoiro. Por eso non duraba nada, xa gastábamos ali no lavadero.
aprendín cociña con miñas tías que eran unhas cociñeiras de primeira, A cociña era de lareira, e facía o lume na lareira. Mais, claro, eu anque quedaba cociñando, limpando unhas patacas. Fun xunto da aboa a pelar patacas. Tiña unha tina aquí, para as pinicas, para lavalas, empecé a... Debín de empezar con moito aquel. E miña aboa así, polo baixiño, díxome: amodiño, neniña, amodiño. E corté as pataquiñas po plato, e despois colles con este pau, quita a tapadeira á pota, era unha pota de ferro, que tiña a tapadeira que pesaba moito, e pola encima desta banqueta, e despois colles, e con a tapadeira desta pota, pola así por diante, e botar as pataquiñas na pota, por se salta a auga que non te queimes. E cando fajas lume, nunca poñes o cúcar ao lume, que che pode plantar lume no vestidiño. Eles estaban lonxe, eu soliña na casa. E dende a de 9 anos veño traballando en todo, xa te dixen. Fora aquela palabra que te dixen. Despois traballei en todo.